Cales foron as causas que provocaron a Guerra de Sucesión tras a morte de Carlos II en 1700? Por que esta guerra foi ao mesmo tempo unha guerra internacional e unha guerra interna nos reinos hispánicos? Que bandos se enfrontaron? A que se denomina a Paz de Utrecht? A que acordos se chegaron ao final da guerra? E como curiosidade, que relación existirá entre a chegada dos Borbóns á coroa dos reinos hispánicos, unha canción infantil e o primeiro ministro inglés durante a Segunda Guerra Mundial? Pois a estas e outras preguntas imos tratar de dar resposta neste episodio. Son José Antonio Martínez e estás a escoitar Historia Takeaway, o podcast que saca a historia das aulas para que a leves e a escoites onde ti quiseres. Historia Takeaway. E viaxamos ata o século XVIII, mas en concreto a 1700, o cambio de século. Asistimos á chegada dos Borbóns aquí á coroa hispánica. Xa sabes que neste 2020 España segue a ser un reino e o seu xefe de Estado é un Borbón, Felipe VI. Pois remontémonos 320 anos atrás para asistir á entrada desta Casa Real na coroa hispánica. O cambio dinástico. Con Carlos II acababa a dinastía dos Habsburgo. Ponse fin á monarquía hispánica dos Austrias, que abrangueu os de séculos XVI e XVII, de Carlos I, quinto de Alemanha, a Carlos II, momento onde a monarquía hispánica convertérase na principal potencia hexemónica de Europa, nun grande imperio máis grande do seu tempo e que acabou sumida nunha crise económica e social, perdendo ese papel preponderante na política mundial. Xa fixemos un repaso, un percorrido destes 2 séculos en episodios anteriores. Sabendo o nacemento deste Carlos, deste cativo, parece que non foi sorpresa para ninguén que este rei ia ficar sin descendencia, o enfeitizado chamarono. Di un historiador británico, Landon Davis, que o único que se agardaba deste cativo era a súa morte. Porque o de enfeitizado viña como se as meigas, as brusas, demos, o que máis vos goste, lle botasen un mal feitizo que o deixou doente de por vida, raquítico e de curta intelixencia. Tiña mala prensa. E tamén estéril. Todo debido, seguramente, aos numerosos matrimonios consanguíneos que se deran nos Austrias durante os 2 séculos anteriores. Temos que ser claros, posiblemente a historia non foi moi xusta co seu reinado, do que principalmente se lembra as doenzas que tivo o rei e a guerra posterior á súa morte, do que imos falar neste episodio. Mas como vimos no tema dedicado á crise do século XVII, foi no seu reinado cando se comezaron a dar os primeiros síntomas de recuperación económica, grazas ás medidas tomadas polos seus gobernos, así que algo de mérito hai que darlle a este rei. Mas volvamos ao tema. Ante a falta de descendencia e ante o estado maltrecho físico do monarca, durante o seu reinado fóronse configurando bandos que defendían futuros candidatos a sucedelo na coroa. Aquí non esperaban de rei morto rei posto. E estes bandos trascenderon as fronteiras dos reinos hispánicos, converténdose nun aspecto central das políticas de alianzas europeas desta época. En 1659, 41 anos antes da morte do rei, no Tratado de Pirineos, que se estableceu entre Francia e España, o rei francés fixaba o seu matrimonio con María Teresa de Austria, a filla de Felipe V e irmá de Carlos. Luís XIV, que era o rei Sol, buscaba asegurarse os dereitos de sucesión á coroa hispánica. E o seu interese non ia ficar aí. En 1688, 5 anos despois da morte da infanta española, o rei francés asinaba con Leopoldo de Austria un tratado clandestino onde acordaban dividir, tras a morte de Carlos II, os reinos hispanos. Todo o mundo comezaba a tomar posicións. O prezado tesouro eran os territorios dun imperio, o hispánico, moito máis extenso territorialmente que o poder real que mantiña no mundo. En vida de Carlos fóranse configurando 3 bandos na corte,
cada un que defendía un posible candidato. Parece que inicialmente o rei Carlos II, entre os tres candidatos, Felipe d'Anjou, sobrino de Luís XIV, Borbón, Carlos de Austria e Fernando de Baviera, ambos os dous netos do emperador austríaco, pois entre estes tres optou polo bávaro, mais o candidato bávaro morreu e elevou o rei a apoiar o candidato francés. O motivo cambiou de parecer? Pois que vía nel, posiblemente, a única posibilidade de manter unidos os territorios do Imperio Hispánico. E así, morto o rei en 1700, o 16 de novembro, producíase a proclamación do d'Anjou, o primeiro Borbón da coroa española, que reinaría como a Felipe V. Non só mudaba a familia real, a dinastía, dos Habsburgo pasaba aos Borbóns. Este cambio ia supor moitos máis cousas para o modelo político dos reinos hispánicos. As causas da guerra. Se Felipe V foi proclamado rei, cal foi entón a causa da guerra? A causa foi a loita pola supremacía, pola hexemonía en Europa. A guerra de sucesión foi ante todo e primeiramente un conflito internacional. O último cuarto do século XVII xa estivera marcado por unha sucesión de guerras continuas en Europa. As guerras ían fundamentalmente porque Francia buscaba aumentar o seu poder fronte a unha serie de países que buscaban frear o avance galo ou polo menos manter o status quo. O propio Carlos II atopábase nesas diversas coalicións que fixeran fronte ao impulso do monarca francés, de Luís XIV. Coa proclamación de Felipe V, ráchase co débil equilibrio do poder en Europa. Internacionalmente, o resto de países observan con claridade como a coroa hispánica pasa a estar tutelada por Francia. É dicir, que é Francia quen realmente manda. Os acontecimentos así o mostran. Os franceses ocupan prazas fronteirizas na zona catalá. Elíxese un gobernador francés para dirixir os territorios hispanos nos Países Baixos. Os franceses obteñen tamén concesións comerciais en América, en especial no comercio de escravos, o que racha co monopolio que mantiñan os holandeses. E que vai pasar? Pois vemos como en setembro de 1701 se constitúe unha grande alianza, formada por Austria, Inglaterra, Holanda e Dinamarca. Unha coalición antifranco-española, a que se irán unindo novos países, como a Prusia ou a maioría dos estados alemáns, Portugal ou o Ducado de Saboya. Todos na busca de obter territorios ou beneficios comerciais nos reinos hispánicos. Aínda que che pareza mentira, observarás se buscas en internet como non hai unha unanimidade nas datas da guerra, de cando a cando foi. Para o inicio, depende o que mires onde o mires, lerás xa 1701, xa 1702. E como é isto posible? Digamos que formalmente pódese dicir que estes países están en guerra dende xuño de 1702, mas que xa no ano anterior, en 1701, houbera enfrontamentos puntuais entre eles. E polo que respecta a fin da guerra pasou o mesmo. A maioría fala de 1713, co Tratado de Utrecht, mas tamén atoparás quen fala de 1714, un ano despois. E como verás neste episodio, o conflito da península non rematará ata un ano despois, 1715. O conflito interno acaba un rematado conflito internacional. Os bandos en conflito. Insisto, a guerra primordialmente é a loita pola supremacía política en Europa. Iso é o que leva os países á guerra. E isto da supremacía vale na práctica como se consegue. Bueno, pois primeiramente colocando o candidato no trono. Daí guerra de sucesión. Fronte a unha Francia que quere que se manteña Felipe V, a Grande Alianza vai apoiar o candidato austríaco, a Carlos, neto do emperador. O segundo obxectivo é dividir as posesións da coroa hispánica, e aquí cada país tería os seus obxectivos concretos.
e o terceiro, obter vantaxes comerciais nas colonias, no comercio con América. Esta Guerra de Sucesión Española foi un conflito internacional, mas tamén un conflito no interior dos e nos reinos hispánicos. Cada un terá os seus propios bandos, as súas coalicións e os seus apoios. Para resaltar a importancia da guerra, hai quen gosta falar dela como a Primeira Guerra Mundial que se deu na historia, así como a Primeira Guerra Civil en España. Xa sabedes como vai isto. Para destacar algo ou unha de dúas, ou é o máis grande ou é o primeiro. Vende moito máis se decimos a Primeira Guerra Mundial foi no século XVII, e para un historiador español pode ficar moito máis contento dicindo a Primeira Guerra Mundial foi española, a Primeira Guerra Civil foi no 1700. Poden ser exageracións, ou son, mas tamén teñen un fondo real que nos marcan a importancia do conflito. A Guerra de Sucesión foi unha guerra mundial, tanto pola extensión dos conflitos bélicos como pola participación de países. Lembra que fronte ao bando franco-español atopábase unha grande coalición ingleses, holandeses, austríacos, prusianos, alemáns, portugueses e os de Saboya. Certo que son países todos europeos, mais a guerra esténdese a territorios que controlaban estes países arredor do mundo. Se buscas historiadores ingleses, estes defenderán que a verdadeira Primeira Gran Guerra Mundial foi a coñecida como a Nine Years' War, que enfrontou case os mesmos países uns anos antes, entre 1688 e 1697, durante 9 anos, daí o nome. E que, ademais de en Europa, tivo enfrontamentos en América do Norte e na India, controladas polos británicos, daí o de Guerra Mundial. E a estes bandos internacionais uniuse o conflito interno que se deu nos reinos hispánicos. Si isto é así, pero pódese falar de guerra civil? Ben, por poder todo se pode, mais casi no sentido do que dicía o anuncio, aceptando o polvo como animal de compañía. Vaise producir, a partir de 1705, un conflito interno entre os territorios de Castela, o de Galiza incluído, as provincias vascas, o Reino de Navarra, que estes apostan por Filipe V como monarca, fronte aos territorios da Coroa de Aragón, principalmente Cataluña, mas tamén Aragón, Valencia e Baleares, que retiran o seu inicial apoio ao rei francés para darllo a Carlos de Austria, que acababa de desembarcar na península con tropas e que nese ano arribaría a Barcelona entre o apoio popular. As causas que podemos atopar, o apoio destes territorios ao modelo político do austríaco, pactista e en principio que respectaba mellor máis os foros destes reinos fronte ao modelo centralizador dos Borbóns que estaban a levar a cabo en Francia. Tamén estarían detrás as vantaxes comerciais que atoparía a burguesía catalá con Carlos como rei fronte ao que podía esperar do rei Borbón. Así que, como ves, os dous bandos internacionais complementábanse con dous bandos dentro dos reinos hispánicos. Mais guerra civil? Aceptamos guerra civil? Bueno, se aceptamos o acontecido con Felipe IV 1640 como guerra civil, pois vale, pero xa non sería esta a primeira, senón a segunda. Mais lembrade que froito das loitas de 1640 que vimos noutro episodio, Portugal independizábase, restaurase, dirán eles, e ninguén fala de guerra civil. Estes eran reinos diferentes cun mesmo monarca, polo que realmente, falando en propiedade, só podemos dicir e falar de guerra civil para a época contemporánea. E aquí o debate sería outro. Xa sería se a Primeira Guerra Civil deuse coa Guerra de Independencia entre os afrancesados e os patriotas, aqueles que querían votar os franceses, ou se realmente a Guerra Civil, a primeira, foi a Guerra Carlista. Do que acabamos de contar, podemos extraer outra conclusión. Os bandos foronse modificando co tempo, foron ampliando os seus apoios. A entrada da guerra por parte dos diferentes países foise facendo dun xeito paulatino, gradual. A primeira zona de conflito fora Italia, mas en concreto o Ducado de Milán, moi codiciado por todos. As vitorias iniciais francesas farán, por exemplo, que Baviera selles una. Desta etapa inicial, en concreto o 23 de outubro de 1702, é cando vai ter lugar a famosa batalla de Rande, si o noso Rande, o da Ría, onde aínda podemos atopar os restos da fortaleza defensiva, pegados, por non decir casi sepultados, polos piares da ponte da autoestrada. Unha batalla
que acaba co fundimento da frota francesa que viña de América, fronte á frota anglo-holandesa que viña de presentar batalla en Cádiz. Para a lenda fica o do tesouro de Rande, ese cargamento de ouro e prata americano que traían os barcos para a corte. Mais iso sí que é outra historia. Galiza está en primeira liña de guerra, aspecto que se reforzará aínda máis a partir do ano seguinte, 1703, cando Portugal entra en guerra. Entra en guerra apoiando a Grande Alianza. Carlos, o candidato austríaco, desembarcará na península a través de Lisboa, para posteriormente desplazarse en barco, como xa comentei, a Barcelona. Nese 1705 recibirá o apoio entusiasta da poboación barcelonesa, sendo proclamado rei polo Consello de Aragón a finais dese ano. Tamén iban as cousas por esa época, tamén dende o punto de vista militar, que o propio Papa Clemente XI recoñecerá o anos despois, en 1708, como a rei. Mas non hai un claro dominador da guerra. As vitorias iniciais francesas sucederonlle vitorias da Grande Alianza, como a de Rande, ou outras que poden ser máis decisivas no centro de Europa. Mais todo vai mudar en 1711, cando a morte do emperador de Austria sitúa a Carlos, o pretendente ao trono hispánico, como a novo emperador. A guerra facíase longa e os países comezaban a dar mostras de esgotamento. Si vendrá por la Pascua, que dolor, que gracia. Si vendrá por la Pascua o por la Trinidad, do re mi, do re fa, o por la Trinidad. A paz de Utrecht. O 13 de xullo de 1713 asinábase o Tratado de Utrecht, con Manon, na cidade holandesa do mesmo nome. Nelas se establecían as condicións de paz na guerra que entre 1701 e 1713 enfrontaban a Gran Bretaña e a España, mas que tamén afectaba a Francia e as Provincias Unidas. Foi o primeiro tratado co que se pechaba a guerra, mais a paz incluiría tamén o Tratado de Rastatt de 1714, que puxo fin á guerra entre Francia e o Imperio Habsburgo de Austria. Ambos os dous tratados é o que se soen considerar denominar como a Paz de Utrecht, que puxo fin á Guerra de Sucesión Española, aínda que fica pendente a guerra interna fronte a Cataluña. Estes dous tratados, a Paz de Utrecht, fixaron o novo equilibrio político en Europa. E que se decidiu? O primeiro, recoñecer a Filipe V como a monarca, como o sucesor de Carlos II. Mais para evitar esa unión franco-española, Filipe renunciaba ao trono francés, asinando que non podería unir ambos os dous países baixo un mesmo monarca. Pola súa banda, franceses e españois, os Borbóns, aceptaban a sucesión no trono británico. Asegurada a imposibilidade da creación dese macroestado, un estado que pudese dominar Europa, o seguinte paso foi reconfigurar o mapa europeo, abordar os cambios territoriais. E aquí os diferentes países, os países que participaron na guerra, obtiveron a súa compensación, ademais de se fixar a grandes trazos o mapa europeo do século XVIII. A grande beneficiada, a grande vencedora da guerra, foi Gran Bretaña. Conseguiron Gibraltar ou Menorca, esta perdería anos despois, e obtiña tamén territorios en América, Terra Nova, illas nas Antillas, ou mesmo territorios franceses na Baía de Hudson. Con todo, destaca as concesións económicas e comerciais que vai conseguir en América, coa liberdade de navegación e comercio, e, sobre todo, o monopolio exclusivo de comercio de escravos con América, un gran negocio do que mesmo se excluía os comerciantes dos reinos hispánicos. Carlos de Habsburgo xa era emperador, mais Austria tamén recibía compensacións, os territorios hispanos de Países Baixos, Nápoles, Sardeña e Milán. As Provincias Unidas obtiñan a liberdade comercial que buscaban fronte a Francia. O Ducado de Saboya obtiña Sicilia e o título de reino. Tamén obtiña o título de reino Prusia, que aumentaba os seus territorios. E Portugal, pois se fixaban as súas fronteiras en Brasil e recuperaba 2 anos máis tarde a colonia de Sacramento no actual Uruguai. La Trinidad se pasa, que dolor, que guasa. La Trinidad se pasa, Mambro no viene ya. Do re mi, do re fa, Mambro no viene ya. A Guerra de Sucesión en Cataluña. 1711 foi o ano en que virou a guerra. Hoxe diríase o punto de inflexión. A elección de Carlos como emperador do Sacro Imperio Romano Xermánico comportou o seu abandono das aspiracións na península. O austríaco fora recoñecido en 1705 como rei,
Carlos III, xurando as constitucións catalás e convocando as Cortes. En 1712 os británicos retirabanlle o seu apoio como monarca nos reinos hispánicos. Deixábao na guerra que estaba a desenvolver contra Felipe V. Se non lles interesaba no inicio da guerra esa unión franco-hispana que creara un macroimperio, agora non estaban pola labor de permitir un gran unión entre o Imperio Austríaco e os reinos hispánicos baixo un mesmo rei. Na preparación dos acordos para a Paz de Utrecht, os británicos presionaron a Carlos para que retirase as súas tropas da península, cousa que fixo en 1713. Malia perder os seus apoios internacionais, Gran Bretaña e Austria, Cataluña seguiu resistindo ás tropas do rei Borbón. Sen rei, que xa estaba en Austria, Cataluña convertíase de facto nunha república. As tropas borbónicas sitiaron Barcelona dende xullo dese ano. A situación era insostible e finalmente un ano despois caía Barcelona, un 11 de setembro de 1714. En 1715 caería Mallorca e Ibiza. A guerra remataba e o tempo dos Borbóns marcaría o futuro destes territorios. Mais esta é outra historia, ou a mesma, mais noutro episodio. Ma bror som vart en guerre, myron tena. Ma bror som vart en guerre, ne sais quand reviendra, ne sais quand reviendra. E Mambrú foi a guerra. Preguntaraste pola selección musical. Mambrú se foi a guerra, que dolor, que pena. Esta canción infantil é imposible que non a coñezas. Mais que ten que ver co tema? Pois temos que remontarnos a 1709, a unha das batallas da guerra, en concreto a de Malplaquet, que enfrontou os exércitos británicos e francés. Francia perdeu, mais compuseron unha canción burlesca para se mofar de quen comandaba as tropas británicas e a quen erróneamente crían morto na batalla. Un grande estratega que estaba a conseguir grandes vitorias na guerra para os ingleses. Quen era este home? Pois o duque de Marlborough, que como verás é de difícil pronunciación e que en español ficou como a Mambrú. Pois esta cancionciña francesa ten a súa versión en español, en alemán, en inglés, en francés, cada unha coa súa propia versión, coa súa propia letra. Ven na Wikipedia, como curiosidade, aínda que ben sencita, que este tema, o tema desta peza, foi empregado por Beethoven na súa obra A Victoria de Wellington, unha peza que versaba sobre a derrota napoleónica en Vitoria en 1813. É increíble o éxito que tivo esta obra dende o principio, e non é nada raro que derivase nunha canción para os cativos. Este duque de Marlborough chamábase John Churchill. Soache? Pois sí, ten que ver co outro Churchill, Winston, ben coñecido, entre outras cousas, por ser o primeiro ministro británico durante a Segunda Guerra Mundial. Pois este Churchill, ademais de ser seguramente o político máis importante da Gran Bretaña contemporánea, e curiosamente tamén Premio Nobel de Literatura, era o ben, a sexta xeración o tataraneto deste Churchill I, nado 150 anos despois da morte do duque. Isto é moito, podemes facer un resumo? Como non, quédate con estes 8 puntos. Primeiro, en 1700, a morte de Carlos II sin descendencia puso fin á dinastía dos Habsburgos na coroa hispánica. Xa durante o seu reinado se foron configurando bandos que defendían futuros candidatos para sucedelo, no que participaron as principais potencias europeas do momento. Francia, por unha banda, e Austria por outra, buscaron asegurarse os seus dereitos na sucesión á coroa hispánica. Finalmente, Carlos II apoiou o candidato francés, o Borbón Filipe d'Anjou, que reinaría baixo o nome de Filipe V. Segundo, a suba ao trono de Filipe V deu orixe á Guerra de Sucesión, que tivo lugar entre 1701 e 1713. Este foi primeiramente un conflito internacional. A causa principal da guerra foi a loita pola supremacía e pola hegemonía política en Europa. Fronte ao expansionismo francés, que se concretou en continuas guerras que levaba a cabo dende o último cuarto do século anterior, a proclamación de Filipe V como rei rachou co débil equilibrio de poder en Europa, xa que se comprobou como a coroa hispánica pasaba a estar tutelada por Francia. Exemplos: a ocupación francesa de prazas fronteirizas na zona catalán,
a elección dun gobernador francés para dirixir os territorios hispanos nos Países Baixos ou as concesións que concederonse aos franceses no comercio con América, en especial no comercio de escravos que rachaba co monopolio que mantiñan os holandeses. Terceiro, fronte a esta expansión do poder francés, en setembro de 1701 constituíase unha grande alianza formada por Austria, Inglaterra, Holanda e Dinamarca, unha coalición antifranco-española, a que se irán unindo novos países como a Prusia ou a maioría dos estados alemáns, Portugal ou o Ducado de Saboya, todos na busca de obter territorios ou beneficios comerciais nos reinos hispánicos. A busca da hexemonía en Europa dun novo equilibrio de poder motivou a configuración de ambos os dous bandos para a guerra. Cuarto, os intereses dos dous bandos concretáronse en colocar cada un o seu candidato no trono. Fronte a unha Francia que quería que se mantivese a Felipe V, a Grande Alianza apoiou a Carlos de Austria, neto do emperador. Outro dos obxectivos era dividir as posesións da coroa hispánica, onde cada país tería os seus obxectivos concretos, e a última, obter vantaxes comerciais nas colonias, en especial no comercio con América. Quinto, a Guerra de Sucesión foi un conflito internacional que tivo unha dimensión mundial, producíndose enfrontamentos, ademais de en Europa, en América e en Asia. Mas tamén foi unha guerra interna nos reinos hispánicos. A partir de 1705 atoparemos dous bandos, fronte aos reinos de Castela, Galiza incluída, as provincias vascas, o reino de Navarra, que apostarán por Felipe V, outros territorios, os da Coroa de Aragón, en especial Cataluña, mas tamén Aragón, Valencia e Baleares, retirarán o inicial apoio a Felipe V para darlle a Carlos de Austria, que acababa de desembarcar na península sendo recibido en Barcelona co apoio popular e posteriormente recoñecido como rei polas Cortes. A principal causa deste posicionamento foi o apoio destes territorios ao modelo político do austríaco, pactista en principio que respetaría máis os foros destes reinos, fronte ao modelo centralizador proposto por Felipe V. Aínda que tamén está detrás as vantaxes comerciais que atoparía a burguesía catalá con Carlos como rei fronte ao que podía esperar do rei Borbón. Sexto, a Guerra de Sucesión estendeuse de 1701 a 1713. Non houve un claro dominador. As vitorias iniciais francesas sucederonlle vitorias da Grande Alianza. Todo vai mudar en 1711, cando a morte do emperador de Austria sitúe a Carlos, o pretendente ao trono, como novo emperador. O esgotamento pola guerra e o medo á creación dunha nova potencia xenomónica austro-hispana levará a fin da guerra. Sétimo, a paz de Utrecht é o nome que reciben os tratados que puseron fin á Guerra de Sucesión, en concreto o Tratado de Utrecht de 1713 e o Tratado de Rastatt de 1714. Estes dous tratados fixaron un novo equilibrio político e o novo mapa de Europa no século XVIII. Entre os seus acordos máis importantes, Felipe V era recoñecido como monarca, tendo que renunciar ao trono francés, prohibíndoselle expresamente a unión entre ambos os dous países baixo un mesmo monarca. Gran Bretaña, pola súa banda, foi a grande beneficiada. Ademais de Gibraltar ou Menorca, que perdería anos despois, obtiña territorios en América, Terra Nova, Illa nas Antillas ou territorios franceses na Baía de Hudson, mais con elas importantes concesións económicas e comerciais, fundamentalmente en América, coa liberdade de navegación e comercio e co monopolio do comercio de escravos. Carlos de Habsburgo, que xa era emperador, recibía para Austria os territorios hispanos nos Países Baixos, Nápoles, Sardenia e Milán. As Provincias Unidas obtiñan a liberdade comercial que buscaban fronte a Francia. O Ducado de Saboya obtiña Sicilia e o título de reino, título que obtiña tamén o Ducado de Prusia, así como outros territorios. E finalmente Portugal fixaba as súas fronteiras en Brasil e recuperaba a colonia de Sacramento no actual Uruguai. Oitavo e último, malia a fin da guerra internacional, a loita continuou na península. Malia o abandono de Austria e Gran Bretaña, Cataluña continuou en guerra contra Felipe V. A toma de Barcelona en 1714 por parte das tropas borbónicas e a de Mallorca e Ibiza en 1715 deron fin á guerra. E ata aquí un novo episodio.
o 14º, por orde cronolóxica, dos episodios que estamos a dedicar á historia de España en segundo de bacharelato. Xa sabes que podes escoitar os outros 13 e outros contidos máis na nosa web, facemoshistoria.gal. Ali non só toparás os audios, senón que terás acceso á túa disposición ligazóns a outros contidos que te permitirán dominar a historia de España en segundo de bacharelato e, por suposto, estar ben preparado para as probas ABAU. Non te esquezas, podes facer calquera consulta, comunicarnos, comentarnos calquera dúbida en @facemoshistoria en Twitter ou a través do correo electrónico facemoshistoria@facemoshistoria.gal. Vémonos, escoitámonos.